tal, señoras e señores? Son as 6:28 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como todas as tardes estamos no Voltas co Prato. Atención, porque estamos a piques de chegar aos 8.000 seguidores no noso Instagram. Así que se ainda non nos seguides nas redes sociais, mal asunto. @Voltas co Prato, aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano. Recordamos que a semana que ven facemos nada máis e nada menos que 400 programas. Sí, é que foi un pouco así, boom. 400 programas, Quen contaba? Sí. Non sei se é bo ou deprimente, sabes? Xa estou aí un pouco. Bueno, unhas receitas maravillosas que cociñan dúas persoas excelentes, fantásticas e que, por riba, son bons cociñeiros. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Estefanía Colmeiro. Un aplauso para eles. Bueno, meus queridos, vexo-vos ben. Bueno. Vexo-te ben a ti. Pois xa é bastante. Xa é bastante. Xa é bastante que me vexas. Pero vexo-te ben a ti, pero sobre todo vexo ben a... Estefanía Colmeiro. Creo que é a primeira vez que entro neste plató A raíña. e escoito A raíña. que ves ben a Xulio. Sí, porque... No, leva 2 semanas. No, é que Sí. antes xa lle dixen a Xulio que o meu propósito de 2024 é tratalo mellor. Ah, O sea, xa tratalo como unha persoa. Por eso eu Claro. ainda non tuvera a oportunidade de ver ese bo trato. Ese é o tema. Ah, Estou encantado. por certo, que onte metíme con Begoña por dicir esteticista. Non, podes por decir. decir esteticien, perdón, por decir Podes decir. esteticien. Podes decir. E cando rematou o programa enseñoume que se pode decir Co esteticien. cual che dou unha clase de educación. De humildade, educación. sí. De humildade. Bueno, pois desculpas para Begoña, pódese dicir esteticien, queda un pouco vello, pero pódese dicir. A ver que nos trae hoxe Marisa de Valga. Marisa de Cordeiro, do Ayuntamiento de Valga. Fago albóndigas, sempre que me sobra algo, sempre aproveito. O que teña carne, pescado, eu aproveito todo. De principio poño 2 rodajas de pan en leite. Boto a carne, boto cebola rallada, 2 dentes de allo, perejil, e despois nunha cazuela aparte pocho cebola, perejil, allo, e boto salsa de tomate. E despois, se a albóndiga me sale pequeniña, botas directamente nese que teño pochado na cazuela. E se me son grandes, pasoas pola sartén, para sacarlle o medo. E xa está, a ver que fan eses cociñeiros que son maravillosos. Saludos e nada máis. Madre, solo quiero 3 albóndigas. Solo quero 3 albóndigas, tío, eu con 3 son feliz. Sí, así. Así. Oi, de verdad. 3 en Galicia, 3. Así, ten que ser. 3 así teñen que ser, non? Vamos a facer albóndigas grandiñas. Marisa de Cordeiro en Valga dicía que ela fai de aproveitamento moitas albóndigas, pero vos dame a min que... que as facedes de... Eu hoxe non vou Claro. facer de aproveitamento, que poden ser unhas boas albóndigas, pero vou ao mercado e merquei esta preciosa pescada. Vale facer con material do bo. Sí, con material lobo. Pero, Vou facer unhas albóndigas de pescada en salsa acabas verde. de facer unha faena ao cámara Por e qué? porque lle sacaches de aí a pescada ou a pobre. Sa- Ahora espera aquí. Ahora xa está. Bueno, vamos facer de pescada. De sí. pescada. Moi ben, pois van a estar boas. Riquísima. Van a estar boas. E don Xulio Mato, a ver, que vai... É bueno facer de bacalhau. Moi ben, No, vai nos repetir de que A vai ver, facer. onde está a cámara? De bacalhau Aí está. e gambas, que están aquí ao lado. E gambas. Ai. Esas aí. É que Xulio ten moita tele. Claro, No, ten moita tele. Porque el ven todos os días, Claro. entón é así. Estaba a punto de collelo tamén, ó. Estabas a nada. Bueno, son dúas propostas distintas que seguro que van a estar moi ricas. Temos batalla de albóndigas no Voltas co Prato. Marchamos con Estefanía Colmeiro. Veña, imos aló. A ver, Mira. fala porque tedes máis ou menos o mesmo. Tixola, cazo... Sí, O como todos os cazo días. para fritir e a tixola para facer un bo refrito. Porque tamén o importante. segredo das albóndigas está na salsa e no refrito. Claro. A Para ver, mollar pan. eu entendo que a maioría da xente Sí? debe saber como se fai unha albóndiga. A maioría, non eu, dixen. A maioría. Entón, para os despistados ou despistadas, que é fundamental, importante nunha albóndiga? O refrito, para min, o refrito, digamos, a albóndiga, eu neste caso vai a ser de pescada, pero o que lle botamos a pescada Sí. ao amoado para facer o que son as boliñas e logo fritir é importante. Pero tamén moi importante a salsa na que se vai a mollar esa albóndiga. Buah, que a salsa...
A sal está sempre tan rica nas albóndigas. Por certo, a xente da casa que nos chame, 664-4834-19, é o teléfono da Voltas co Prato, que tedes que chamar, pois para decirnos o que queirades, se facedes albóndigas, se non queremos sabelo, e de que son, sobre todo, e recordade que como todos os días do ano, de luns a venres, todos os días do ano, repartimos 100 euros, 50 dunha vez e 50 doutra no Voltas co Prato da televisión das albóndigas. Claro, porque hoxe, non, facemos albóndigas, é o que toca. Eu para esta receita cañotas vou empregar medio kilo de pescada, vale? Que hago cortar así en tiriñas para logo facer dadiños, uns taquiños. É curioso porque igual aquí non estamos tan acostumados a facer albóndigas de peixe, non? Non? Non sei, digo Ti aquí... estás máis acostumado a mellor a comelas de carne. Claro, digo aquí, eu son de Arzúa, son do interior. Claro. A mellor vas á Mariña e fanche estas albóndigas, non sei, por eso pregunto. Pode ser, sí, a costume, ao final, é un pouco que se fai en cada casa, Claro. non? Pero estas realmente, a diferencia, bueno, da carne, non? É que nos valdría así o peixe do día, non? Picadiño, e mesturando realmente con un pouco de ceboliña, alliño ou pemento, xa terías unha albóndiga. Sí, sí. Está guai, son curiosas. Bueno, entón, pica la pescada, faz un sofritiño por aquí. Sí. Necesitas algo máis? Marcho con Xulio? Podes marchar con Xulio. Marcho con Xulio. Veña, xa mo dixo ela. Hola, Xulio. Hola. Que tal, como estás? Pois mellor que a ti. Bueno, eso non é difícil tampouco. Está mellor que a mí, non é complicado. Porque Cañotas aí onde está dando todo acatarrao, eh? Bueno, a ver, son cosas que pasan, a vida é así, hai que traballar igual, mano. Bueno, claro. A ver, Ti es un gran representante dos traballadores. claro, Bueno, totalmente. mira. Pónteme, veña. Bacalao picadiño. Correcto. Vale? Unhas gambitas e aceite e allo, vale? Entón, isto vou botar aquí para que se me vaya facendo. Simplemente un salteado que vou engadir. Simplemente vou saltear, eh? Leva allo, leva as gambiñas, Sí. que lle deberon sobrar de Nadal, porque lle leva sobrando comida de Nadal. Porque fomos menos pola Claro, gripe, pola polos gripe, houve moita gripe. No, digo que lle leva sobrando comida de Nadal Bueno. 2 semanas. Claro, porque Cando tiñamos- estabas en Nadal xa che sobraba Porque comida de tiña Nadal. moita, porque Sí, tiña sí, moita. sí. Somos de bo comer. Mira, Sí, aquí sí. teño unhas patacas que cocín, vale? Capiel. E agora estámolas, estonas picando, o sea, machacando, porque aquí é onde vou botar eso para facer a miña base das albóndigas. Ah, iso vai ser como amoado das túas... Mira, das vai túas ser unha albóndigas. masa, vou facer unha masa. Aquí vou facer algo que é parecido, coñécese como unha brandada, vale? Que é bacallao, aceite e allo. Brandada. Entón, chamase Bacallao, brandada aceite, porque allo. se lle mete moito meneo hasta que fai como unha crema, como se fora un alioli, pero con bacallao. Entón queda moi Pero aí rico. tamén lle botache as gambas. Claro, pues dixen algo parecido, Vale. partindo desa brandada, vale? Perdón. Aceite, allo, gamba e o bacallao. Como che gusta... Como che gusta darlle unha volta ao prato, eh? Como me gusta. Verdad? Telo, vamos, interiorizado o programa, eh? Sí, levántome pola mañá. Pensando en chistes para vir ao programa. Claro, xa, antes de ir á ducha, dou unha volta xa pola cociña, a ver. Bueno, ves, así, Entón, simplemente vale, un moi ben. salteado. Buah, é que isto xa ten que estar bo así. Xa Claro. ten que estar bo así, isto, eh? Mira, non sempre, que sempre facemos as albóndigas de carne, pero así a verdade que están moi ricas, sobre todo pos cativos, Buah, de maneira que que as coman, que coman saludable. Dios, aquí en Deportivo, se Mira. che gusta o bacallao... Viche que foi solo un salteado tanto as gambas como o bacallao. Sí, sí. E agora con isto, con este Súper bacallao, rápido, eh? con este sabor que temos aquí, vamos a aproveitar para ir facendo o refrito. Da miña salsiña, vale? Entón, que se vai facendo, pero mentras vou mesturando aquí. Vale. Mira. A ver, quero ver como mestures aí. Mira, mesturamos todo, e vai nos facer, isto é puré de pataca. Sí, bacallao, Bacallao, allo e gambas. E gambas, Xa está. nada máis. E con isto Xa vamos a está. facer unha masa que vamos bolear e vamos a pasar por fariña e fritir. Isto é o que van ser as albóndigas, é o modo das albóndigas. Eu creo que Marisa de Valgo na vida viu isto. Ou sí, Ou sí. Claro. Vamos lle preguntar, que veña, por favor, Marisa de Cordeiro en Valga, un aplauso para ela. Vou repetir, que ainda non veo. Outra vez. Marisa de Cordeiro en Valga, un aplauso para ela. Ah, no, é que igual quedou en Valga, eh? Igual non veo. Nunca se sabe. A ver, Marisa de Cordeiro en Valga. Aí está. Aquí ¿Qué estou, pasou? como non? Que? Que pasou? Nada, perdíme aí nos pasillos, aí. Pois coño, tampouco é moi grande isto, eh? No, a verdade que non. Non me perdí, hombre, non me perdí. Bueno, vale, vamos ver o que fai Xulio Mato, que está facendo unhas sí. albóndigas. Mira, vouche contar ahora mismo, Marisa, déxeme que bote aquí esta verdura. Mira, con isto vou facer este allo, aceite, cebola e pimento verde que se me vai apochando para facer a miña salsiña, vale?
Eu Vamos dicía a antes a baixar. Xulio, se ti algunha vez viras un amoado das albóndigas que leva pataca, bacallao Mira, e gambas. Marisa, ve por aquí. Aquí teño pataca que cocín e esmaguei. Un poquinho de bacallao e gambas que salteamos con aceite e allo. Bueno, salteínas eu, que el mirou só. Sí, sí. Vale. E agora temos aquí esta Cañota masa de que, cociña, cero como patatero. ves, é moi boa, moi doadiña de Ah, traballar. de bolear. Entón, agora boleamos, mira, boleamos e pa fariña. Porque vamos a dar un revestimento de fariña para fritir que nos quede crujientiña por fora, pero crujientiña, o sea, cremosiña qué como curioso. puré. Botolle pan. Sabes? Con pan, En vez claro. de patata, Sí, eu botalle pan. cando fagas de carne, fagas con pan, pero as de peixe faime chiste que le ven. Algúnha vez viras así as albóndigas, Marisa, ou non? Sabes o bo desto? Que xa está prácticamente cociñado. Ti con pan, pero non con pataca, digo. Claro, pero con pataca, mira, que sinxelo, Sí, sí, a verdade. Quedan igualiñas e fanse nun vira-vira. E o bo é iso, que son moi rápidas de facer. Sí, sí, Os sí, sí. sinxelas son moi rápidas. Bueno, ti ves, a miña man experta gañotas, a ti levaría un pouco máis. Ah, no. A mí Pero é moi doado. Bueno, a ver, é facer bolas. Marisa seguro que as facía É rápido como facer mi. bolas. Sí, Eu facía cañotas. moitas bolas no cole, co barro e así, o sea, Claro. que tense que quedar ben. Pero hai moito que foxe teu cole. Tamén, é verdad. Tamén é Pero verdad. é como xogar con plastilina, ao final é todo xogar. Exactamente. Esta é a proposta de Xulio Mato. Marisa, vamos ver a de Estefanía Colmeira. A ver, que che conte, Estefanía, porque é un pouco distinto. A ver. Boa tarde, Marisa. Hola, que Mira, tal? eu teño aquí o que é a miña mestura para as albóndigas que vou facer de pescada en salsa verde. Aquí teño que a pescada con Aí, allo, non te movas moito. perexil, ovo, sal e pementa. E nesta tixola que vou facer o que é a salsa verde, teño refritindo o que é a cebola con un pouquiño de allo e unha guindilla. E agora para esta salsa tamén lle vou botar un pouco de viño de xerez e xa lle boto caldo de peixe. Claro, é que albóndigas de pescada con salsa verde. Sí, sí. Guau, Que a salsa verde, A famosa podes pescada acabar... en salsa verde, Claro. pero en versión albóndiga. Moi ben, Claro. Moi ben. Sí, sí. Ves potente para gañar, Sempre. Ves a tope, ves a tope. No, digo que además está moi rico, pois despois o único que faz é mollar o pan aí. Mollar o pan, mollar o pan. Despois mollamos o pan. Eso é peligroso. Sí, sí. E a esta amoado tamén lle vou botar un pouco de miga de pan. Eso, porque xa tiña eu a dúbida e decía, está moi líquido eso. Bueno, a ver, falta que despois as enfariñemos, que Claro. boleamos e enfariñemos para fritir. Bueno, Marisa, que che parecen as albóndigas de Estefanía? De principio moi ben todo. De principio moi ben. Sí, claro. Pois teño que preguntar cal das dúas crees ti que che pode No, gustar pero máis. ahora vai a salir mala cousa. Ahora, de momento, non. Bueno, eu pregunto Despois, porque che teño que preguntar. Ah, home, claro, ti, claro. Pero Eu é o meu tamén traballo. Pero eu tamén che dixo, tamén che respondo. Vale, perfecto. Bueno, pois vamos dicir a nosa convidada de hoxe que vaya á zona de sufridores, despois chamámoste, vale? Muy bien, muy Un bien. aplauso para Marisa de Valle, que Venga. está con nosco. No voltas con prato, da Televisión de Galicia. A ver, volea, Fanny, volea. Fanny Tes vai ganas boleando. de verme bolear, non? Que no programa da tele a xente está esperando. Oh, mira! Aí está. O noso amigo, levamos moito tempo sen falar dele, Por favor. Kim. Este ano ten que vir, Estás tardando en vir. Sabedes unha cousa? Era un sorpresón para o programa 400 que nos apareceron con... Oh, pois sí. Pero sabemos Eu que xa non vai... firmaba ainda que fora por 500. Sabemos que non vai pasar. Pero nos pedimos. Bueno. Nos pedimos. Nunca se sabe. Nos Bueno. pedimos. Aí queda. A ver, volea, Fanny. Hala. Aquí o tes. Claro, as túas son máis complicadas de bolear que as de Xulio. Porque Que as é unha deles son masa como máis máis masas, compacta. claro, son máis masa, non? Pero vamos a ver, isto agora de complicado non ten nada. Xa. Realmente, coa axuda dunha culler, collemos a cantidade que precisamos para a albóndiga e apretámola así un pouquiño e xa Xa. enfariñamos. E despois xa fritimos e metemos no que é na salsiña. Sí, porque me parece que son un pelín máis complicadas as del polo tipo de masa, sabes? Polo Pode tipo de ser. amoado, por Polo decirlo tipo de así. amoado, sí. Bueno, Porque- pois deixamos a Estefanía Colmeiro aquí boleando o seu amoado e contámoslle cousiñas a Galicia, porque hai miles de anos que facemos albóndegas, non as facemos porque sí, nin moito menos. Motivos temos de sobras, sí, sobras, son as que aproveitamos en moitos casos, pero tamén imos buscar ao mercado na busca de carne ou peixe cando temos antollo. Logo facemos un amoado con cariño, ovo, cebola e algo de pan ben enchoupado e voilà! Xa podemos facer unhas boliñas ben xeitosas que nos teñen ou que non teñen enemigos máis ben coñecidos. Unhas boas albóndegas gustan aquí e na China, onde, por certo, son moi populares as de peixe. Son as que hoxe están a facer aquí os nosos cociñeiros. Probade as súas propostas e non esquezades mollar pan nas súas salsas. Estaremos para comentalo todo, como sempre, en @avoltascoprato. Buscamos os 8.000 seguidores, Por favor,
seguide aí, que estás facendo moi ben. Grazas, de verdade. Xulio, Sí, ti sabías que en Turquía sí. hai 100 tipos de albóndigas? No, pareceme poucas. Pa cantidad de turcos que hai, pareceme poucas. Pero... Entón, na China, cantos tipos habrá? receitas turcas de albóndigas sí que probei varias. Sí. E probei, as que máis me gustaron foron unhas de salchicha, mira. De salchicha? Sí, Oh, unhas que bo, unha salchicha turca que fan eles, non sei o nome, porque os nomes turcos nos controlo. Podemos pero- decir salchicha turca. Sí, pero é moi especiada como é a cociña turca. Oh, Move un qué poquinho esa... Xa está facendo traballar. Veña. Estás Un queimando. poquinho, mira, no está queimando. Estás queimando. Non se está queimando, está doradita, mira, vamos... Sí. Mira, isto estamos facendo unha base para unha fritadita, que cando este sopochado vamos a botar este tomate que teño aquí, mira. Ahora vamos a comprobar como temos isto. Xa vai, casi vale, xa non? vai, xa vai. Xa casi vai, a ver. Sí, pois xa vai. Ah. Pero vamos a empezar a fritir as nosas albondiguiñas. Claro, é que non levan ningún tipo de rebozado nin nada, esas albóndigas, Fritan claro. moi rápido porque tan pronto estén douradas xa van salindo para fora. Buah, que pasada. Claro. Entón agora o que necesitamos é Buah. Buah. plato. Buah. Que? Arcende, ben, a que sí? O sea, están moi guais porque se fan súper rápido. Claro, Xa. esto, no, se queres simplificar ainda máis na casa, se andas apurado, faz isto, Sí. podes facer incluso con puré de copos, un Hola, bote de que tomate rico. frito, quéntalo un pouquiño, Que pum, rico. pum, pum, e tes un plato apañado para non darlle... Eu digo sobre todo porque haberá xente na casa que dirá fan trampas, No, tiñan no, algo no. cociñado, están nos timando Xulio Mato. No, bueno, vamos a ver. no. Aquí non hai aquí a única trampa que hai que está a pataca cocida. Claro, Pero non vale, é si hai unha trampa pequena. Claro, pero unha trampa é un adianto, pois senón... Claro. Isto Temos non é, media hora de eh. programa, tampouco temos, sabes, algún día teremos máis. pero Somos ainda temos magos, media hora. pero non tanto, eh? Claro. Mira, e agora vouche pedir outra cousa, porque así vas despejando, que como estás un pouco Oi, yo. apiroladiño hoxe, Non fan... botalle aí o tomate e remexemos. Todo. É unha fritadiña de tomate. E agora vamos remexendo. Mira que rico. Isto sí que vai ser para mollar pan, eh? Ai, estou Que cansado. non queremos atopar esa verdura por aí, metemos unha batidora Claro. e listo. Pero a min eu penso que é moi rico atopala. Sí, sí. Moi ben, se hai algún maniático, trituramos. Eso, Que sea un maniático, repito, non fai falta botar esa verdura. Pero sí. eu penso que sempre queda máis rico e máis caseiro. Uau, que rico vai estar isto. Claro. Oh. Xulio vai bastante Mira, ben. Estas xa empezan a estar, ves? Están listas, sí, sí. Están crujentitas. Hola, que porque bonitas. Están crujentitas. Claro, e para nós é moi curioso porque é totalmente distinto ás albóndigas de carne. Queda, O sea, para min. vas ver, é moi vas ver curioso. como están por fora crujentitas e por dentro cremositas como puré. Hola. Ves que bonitas quedan? Moi É ben. unha albóndiga diferente. Pois espectacular, don Xulio Mato, imos con Estefanía Colmeiro. Tentino co tomate que está saltando, Xulio. Vale, pues vámonos a baixar. Tentino co tomate. Menos mal que estás ti. Madre mía. Per popi de salsa. Que salsa queres? Salsa verde. Salsa verde. Salsa verde. A ver, contame como vas coa túa salsa verdiña. Aquí a teño, facendo chup chup. Sí, sí. E xa estás fritindo, xa meteu un par de albóndigas, As ainda tiñas o aceite un albóndigas. pouco frío. Sí, pero ti non viñeches aquí a controlarme. Home, sí, home, o que fago normalmente é controlarvos no programa. Si controlar, controlas, pero non tes aí un termómetro para decirnos oye, Fanny, tes o aceite a 140... Pero és cociñeira. Sí, E sabes cando está o aceite quente? sí, pero os cociñeiros tamén temos termómetros. Sí. Xo sei, pero sabes cando está quente. vamos a ver. Sí, Hemos métete venido o a jugar, dedo. Hemos venido a jugar. Vale. Non a pelexar. Pero o que teño Madre seguro, mía. o que teño seguro son 50 euros para a xente da casa. Así que, Estefanía Colmeiro, imos coa túa pregunta. Que peixe utiliza a nosa querida Fanny na súa receita do día de hoxe, nas súas albóndigas? Pescada, Pescada. pescada, Pescada. pescada. Non hai máis. Non hai máis. 664-4834, un Bueno, nove vale xa, chamada e a voltas co prato que che pasa, Xulio. Que non discutades. Non Madre estamos mía. discutindo ahora. Parece desnamorados. O que pasa que agora que non rifa contigo, ten que rifar con alguén. Sí, a ver se te vas a liar ca fiebre. Ai, Estefanía Colmeiro. Xa che dixen algunha vez que o meu amor por ti palpita? Como unha pataca frita. Moi ben, así me gusta, así me gusta. Menos mal que está o teléfono para salvarnos destes momentos espectaculares. A ver, imos a Mondariz. Lina, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. Estás ben? Bueno, así me gusta, así me gusta. Entendo que entraches ben no ano, que as receitas ben, non? Bueno, sí, demasiada comida sobrante, creo. Ves, é que... Para iso está botas co prato, para dar ideas. Moitas comidas, pero mira, para iso estamos neste programa, para que podes utilizar a comida que sobra, entendes, nestas receitas. Nestas É así, receitas, sí. É así. Bueno, imos... Sí, desde logo.
Imos intentar darche 50 euriños a ver se sabe a resposta da pregunta. Veña, que peixe utiliza Fanny para as súas albóndigas? Pescada. Moi ben. 50 euros. 50 euriños. Non sei se crees que pode gañar Xulio ou Estefanía. Que che parece así desde a casa, Lina? Non sei, creo que o de Estefanía ten que estar buenísimo. Gracias, Lina. Gracias, Lina. Bueno. Non lle fales mal á xente. Xulio, non lle fales mal á xente que nos ve, Dellas, gracias. Bueno, menos ironías, que eres moi Oye, a listo. sinceridade hai que agradecela siempre, As, Sí, pero- as dúas deben de estar boas, pero... por seguirnos, la salsa Lina. verde non Lina, sei. gracias por seguirnos. Bueno, damos entonces un mini punto a Estefanía, a ver como está despois. Un bico grande, Lina. Gracias. Hasta logo. Chao. Hasta logo. Chao, chao. Chao, chao, chao. A mí, ¿por qué me pegas? A ver, Xulio, como van as túas albóndigas? Como estás? Pues mira, xa está Ben. aquí. Mira, eu sigo fritindo nelas para que chegue un poquinho para todos, porque mira, e agora o que vou facer como xa está a salsiña quente, ves, e fervendo moi despaciño. Sí, sí. Como ves? Ahora vámonos a O incorporar. chup-chup que nos gusta, o no, chup-chup neste que nos programa. gusta. Sí, sí. Neste programa e nas casas. Sí, porque dicía eu antes que son albóndigas raras. Sí. Porque normalmente velas de color marrón ou de color da carne, de sabes? color da carne, pero mira, Claro. estas, e aparte, mira, se abrimos unha, ves que está súper Ah, vale, vale, cremosiña. vale. Atende isto, Galicia, Mira, atende. que parece, Ai, que abre aí, parece- abre aí. que parece unha croqueta, fíjate. Oh. Mira, bacallao, a gambita, que mira, é o pouco que lle falta a esta Pataca. gambita por facer, vais a acabar de facer aí. Chup, chup, chup. Ah, claro. Entonces a túa ¿Ves? idea é deixalo rematar aí. No, pero un par de minutiños só. Vale, vale, vale. Un par de minutiños, ves? Que ben, Eu teño... Que che pasa? Pasa algo? É que non sei que me chamaron por un Faltaron, cho respeto. Que? Dicían algo. No, dixen, parece non sei que. Bueno. Pero algo bo sempre, Unha cousa que está mal é que te metes ti coa xente que nos ve. Pero ainda está peor que as nosas xefas se metan contigo. Claro. Pero eu son aquí, eu son un meu pobre. Sí. Un meu pobre. No, din que estás moi guapo. Ah, eso. Ah, gracias, jefa. Bueno, estás rematando de facer as, Sí, mira, as túas albóndigas, vas moi, moi ben. Unhas poquinhas, unhas cuantas, para uns cuantos xa dá para probar, Moi ben, pois imos con Estefanía Colmeiro mentras tanto, a ver se remata Xulio, que vai moi ben, por certo. Bueno, xa está. A ver, eu teño Xa aquí está. as miñas Xa albóndigas está. tamén mollándose na salsa verde. Xa está isto. Por favor. Que A que auténtica maravilla. recende? Pois aquí Guau. están. Saendo o que é o aceite, escoámolas un pouquiño nun papeliño. Para que chupe así o Para aceite, que non? chupe o exceso de grasa e xa as metemos no que é a salsa, Que que fixen a base de cebola picadiña, allo picadiño, boteille tamén para darlle así un pouco Un de airiño, airiño, sí, unha guindilla, o perexil e caldo de peixe. Mira, a xente moitas veces di que rica está a pescada con salsa verde. Pois imagina, Sí, sí. métete na cabeza de Estefanía Colmeiro e imagina como debe estar unha albóndiga de pescada en salsa verde. En salsa verde. Non digo nada máis. Deliciosa, para Pois moi moller rica, pan. moi rica. Mentras tanto, vou co público do Voltas co Prato e imos falar con Marisa de Valga. Veña, imos aló. Aí, agora un aplausiño aquí, un aplausiño aquí. Por favor. Ai. A ver, Marisa de Valga. Hola, cañotas, como che vai, home? Temos por un lado bacallao, por outro lado con gambas, por outro lado pescada. Que che gusta a ti máis desas cousas, normalmente? O bacallau. A Lina que chamou gustaba máis a pescada, Bueno, pero ele, eu son eu. Correcto. Moi ben, moi ben, moi ben. Pero ti crees que o millor a pescada así coa salsa verde en albóndigas? Bueno, has de saber, home, a probar. E Xulio, aí está, Probamos. non me deixe nin falar coa xente, tranquilo. Mira, está vendo a xente na casa túas albóndigas, deixaos tranquilos. que fantasía. Déixanos tranquilos, déixanos vivir, Xulio. Estamos falando aquí, a xente, tranquila, entre Sempre nós. contra min, Marisa, sempre contra min. queres decir algo? De Xulio, no? No, ahora no. Pois prepárate que vas vir probar, Sí, vale? sí, hombre. Un aplauso para Marisa de Valga, que está connosco. Ven de Cordeiro, en Valga. A ver, don Xulio Mato, Mira A que ver. pintaza. eu métome moito contigo, é certo. Que me meto moito Seguido, contigo. seguido. Para mí dame igual, é que eu levo moi ben. Pero, no, xa, tamén te metes ti comigo. Pouco. Bueno, pouco. Pouco, é un propósito meu para este ano. Meterse menos comigo. Meterme máis. Mais, vale. Bueno, Están entón ahora... espectaculares, estábamos las vendo na casa, a verdade. Mira, fixádenos, Solo quiero 3 albóndigas. Solo quero 3, pero Destas- fixaches 300. Destas fanche falta 6. Sí, destas sí. Destas fan facer falta 6. Bueno, emplatamos. Sí, por favor, ¿Sí? por favor. Vamos para. sí.
Sí, veña, va. Vamos despaciño, Móvete aí vai. aí, móvete aí. Venga, E mentras tanto pues vamos facemos alá. a pregunta de concurso, é moi sinxela, para a xente da casa, atentos e atentas. De que son as albóndigas de Don Xulio Mato? De bacallao e gambas. Xa está, Xa está. xa está, Xa está. xa está. Xa está. Está, totalmente está. Sí. 664-4834-19 Mira, de aquí que son vamos as a poñer albóndigas tres. de Xulio. De bacalao e gambas. E aquí Moi ben. poñemos 3. 50 euros en xogo, e como a canción decía, 3 albóndigas, Nos Xulio vamos a puxo emplatar 3. 3 albóndigas no prato. Aquí poñemos É 3, así, pero mira, puxo 3. con esto sempre importante un molete de pan. Oh, claro. A mollar nesta Un pan salsiña que galego, está bo, gorda. Guau. Un pan galego. Mira, xa estou pensando na merenda, Sí, sí, sí. De Carral, Teñen boa pinta ou non? Ou de de Silleda, Silleda, de Arzú. É que o pan está bo en todos os sitios aquí. De Sí. Lugo, está moi rico en todos tamén. os lados. Sí, Claro, sí. cada un ten que defender o seu. Sí, sí, no, está... É moi importante defender o noso. Correcto, correcto. Imos repartir cartiños, imos a Taboiro. Aurora, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Moi ben. Bueno, alegro. Me parecenche boas as albóndigas ou non és de comelas? Riquísimas, as dúas e parecenme riquísimas. Pero Moitas supoño que gracias. tes algunha preferencia, pescado ou bacallao? As dúas. Bueno, Bueno, Aurora é moi ben, a Aurora. comensal perfecto. A comensal, Sí, si che gusta todo, de maravilla. E supoño que che gustan tamén os cartiños. Tamén. Pois imos aló. De que son as albóndigas de Xulio Mato? De bacallao e gambas. Moi ben, 50 euros que marchen para Boiro. Para Aurora. Aurora, un bico moi grande. Un bico para vos. Alaviño. Gracias. Chao, Chao, Aurora. chao. Está vendo a xente da casa o prato de Fanny e imos ir velo, porque este é o de Xulio. Pero de Fanny ten ese estilo dela, non? Estilo un pouco macarra. Mira, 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 que maravilla. Que macarra. Mira, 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 que maravilla, que espectáculo gastronómico, eh? Vamos a pedir a Marisa de Valga que se levante e que veña a probar. Un aplauso para ela. Vamos alá. Ahora é un momento complicado, Que pasa? É complicado, ahora é Ah, complicado. mellor momento, Marisa. É complicado. Mellor momento para comer, pero para... Claro. Ui, perdón, perdón. Para decidir, non... Ponte aí. Veña. Bueno, temos dúas propostas espectaculares. Por un lado, a de Xulio Mato, e por outro lado, a de Marisa. Cando queires, Marisa, podes ir probando. A decisión vai ser. Bueno, rapaces, espectacular, eh? Sí, verdad? Sí, Bueno. moi ben, moi ben. Eu, de verdad que teño dúbidas de cal... Teño que probalas despois, pero Claro. teño dúbidas de cal me gustaría máis, porque así, vistas así, teño unha pinta maravillosa as dúas. Calquera das dúas. E son distintas, porque eu teño... E son moi sinxelas de facer. Sí, eu teño a impresión de que a túa é como a de Xulio ten como máis masa, non? Sí, Por dentro, compacta. aquí hai sí, máis máis peixe. compacta. Pero claro, a salsa verde... No, pero estas están moi ¡fua! bonitas, eh. A salsa verde é a salsa verde. É así. Lembrade, xente da casa, que as recetas están todas en Avoltas co Prato, nas nosas redes sociais. E temos o próximo 18 o programa 400, a semana que ven. Así que moi atentos. Marisa de Val, despois de probar as dúas receitas, quen gaña o Avoltas co Prato do día de hoxe? Están boas as dúas, pero eu vou ca de Julio. Don Xulio Mato, Moitas gustaba gracias. máis o bacallau, e aí quedou o bacallau con gambas de Don Xulio Mato. Parátelo ben, Graciñas, Marisa. Marisa. Sí, Non pasei. fixo nin caso. Eu paso sempre ben. Gústache? Paso sempre ben. Sabes que sempre eu paso ben. Se non pasara ben non miña tanto. Bueno, nos encantadísimos Pues moitas de que gracias. estéis aquí. Señoras e Hombre. señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, co Hora Galego. Vémonos mañán con máis receitas, como sempre. Onde vai ser? No Voltas co Prato. Chao.